de Castro, o Amazonas, a súa selva, os seus ríos, os seus habitantes, a súa cultura, e a que son pulmón do mundo, un pulmón que se está secando, se está marchitando, e nos vai a día deso. Temos que conseguir revertir a destrucción da Amazonía, da vida en definitiva, na vida neste noso maravilloso planeta azul. Es comenta o espectacular show do Entroido 2024 do Barreiro. E na feira, señores e señores, veciñas do Castrillo, disfrutai do noso carnaval, disfrutai da vida, disfrutai da Amazonía. Quero ver esa salva de aplausos para todo este espectáculo que comienza ya. Número 1, Merengue en Madrid. ¡Vamos! ¡A feira! ¡Es comenta! ¡A verdadeira lenda carnavalesca! Estamos aquí, por la feira, ya estamos aquí.
Y aquí, en Salceda,
Príncipe Azul y tuvieron un hijo Violeta. Castriño, regla básica para manter a vosa autoestima alta. En relación coa vosa temática, non lle tirades a opinión ao dedo do que pensa na vosa carroza. Verdad? E non vos vai a gustar. Número 2. No se miran mambos así. Horda feira, ya estamos aquí.
Dios, ya estamos aquí. Podría ano 94, mentre o país eclipsaba pola fuga de Luis Roldán, en las Cortes dos Estados escoitaba a famosa frase «Vaya sé, señor González, entre medias, nacido Porto Bravo máis famoso do universo, ¡aí ven o xabalí!». Este ano transportamos a década dos 90. Un xabalí con moita marcha animábanos a afiliarse ao seu club, donde se emitían series de animación de calidade, videoclips musicais que nos marcarían de por vida, e dobraxes do galego que rozaban a excelencia, nostalgia ao máximo nivel. Somos Xeración Xabalí. Vamos! Aquí comeza un ano máis a guerra sen violencia máis famosa do mundo, un espectáculo sin igual. Castro 2000, Castro Barreiro, 「
esa pluma en esa carroza. Ya vos lo dixemos outro día, pero que ese aroma é merda de paloma. El merengue, arreglo dos nosos músicos, basta que vea. ¡Vamos a ella! ¡Súbela al tambor! ¡Eso es! Vainilla, saben aquel review, era una bella tan mala, tan mala, tan mala. En la tumba pusieron, aquí descansa de la en la casa descansa punto. Esa era la isla fuera. Casa buena, Castro Barreiro, antes saliendo por los gatos colorados. A ver qué mañana, pide de fruta, disco, y que la probado, carnaval. Senta por el tirando, Castro Barreiro, vámonos. Castro Barreiro 2024. Vamos, Vainilla, Dios no presta, pero yo no fome. Fai 3 anos foi aprobada no Parlamento Galego a iniciativa Xabarixa por unha programación infantil e juvenil en galego. Desde aquí queremos mostrar o noso apoio e apostamos ao noso gran tarea con esta proposta de Carroza Compasa no seu 30 aniversario. Gente pequeno, non se mergullou no peso máxico de Doremo, onde jugou nas aventuras reales e reventou a golpe atorando os temazos. Os heredeiros da Cruz, aerolíneas federales, o Boca y Bando Riotea. ¡Prepárate, Salceda! Isto acaba de comenzar. Una guerra de barrios en armas de violencia. Así de o mellor carnaval do mundo. Vainilla, vamos a por ti. ¡Vamos!
Martes intimando no soy tu primo. Sabemos que estaba ben dotado, pero gozas da feiriña que tal vos foi? Cumpriu ou non cumpriu? Cada un que sae a súas propias conclusións. Vámonos, Castro Barreiro 2024. Impresionante carnaval, lo sabemos y lo valoramos. ¡Vamos! Vamos así, por la feira, ya estamos aquí. ¡Vamos! Esta es la feirilla con estas plumas. Tranquilos, aquí estamos nos para endulzar vuestro día. O 30 aniversario de Xabarín. Ben merece estar no mellor carnaval do mundo. Nostalgia ao máximo nivel. Un luxo de carnaval para as rúas de Salceda. Castro Barreiro 2024. Hemos venido a dar espectáculo. Feirilla hecha palla. ¡Vamos!
aplausos, sí señor. ¡Hey niña! ¿Hay alguien allí? Sí, no, sí, no. Castro Barreiro 2024, o mellor carnaval do mundo. Un ano máis. Somos un barrio pequeno, pero de xente moi grande que traballa reo durante meses e meses para que hoxe centros de persoas poidan disfrutar deste magnífico espectáculo. Lembrade que nós non loitamos por ningún premio, non recibimos ningún incentivo por estarnos aquí, simplemente o facemos por orgullo. Orgullo é un sentimento. A festa continúa, lume casi nada más. Castro Barreiro en directo. Cuidado que este chaval que puede dar un saltito, pero animando así, de dar suerte en la vida. Señores, un aplauso a esta gente, hombre, que se mire, eso es. Este chaval nos bendice. Oye, es un nivel nuevo. A partir de aquí. Si no nos abandonan será por algo. No lo voy a decir. Venga, es así. Señores y señoras, muy pronto va a llegar a cola de este famoso. Ochamanta Noite Negra. Castrillo creo que tiene elevado una tunda carnavalesca. Número 1, merengue en Valladolid.
Castrillo, que observan a xente, observan o traballo da xente. Centenario.
Yo no sé si voy a construir que se vea algo desde aquí abajo. Pero vente bien. Saúdos, veciños do pobo de Salceda. Saúdos, veciños de outras localidades que estades reunidos hoxe aquí. Eu son o gran xefe do pobo dos Yanomamis e, xunto ca deusa Yasi, viaxamos ata aquí dende a Amazonía. Invitados polo Carnaval da Feira para que, a través destas magníficas e maravillosas comparsas e carroza, poñamos o noso gran de area e deixemos constancia dos crímenes que están ocorrendo na Amazonía. Terra da que eu proveño é que, pouco a pouco, ao mesmo tempo que se degrada ese excepcional paraxe natural, estamos sendo exterminados pola acción de nefastos personaxes como que temos aquí, rodeado duns cuantos integrantes da tribu Yanomamis. Ese parvo de aí, que se fai chamar Castriño, intentou iniciar varios proxectos na Amazonía. Pensa que nos ten baixo o seu control, pero o certo é que... nada. Hoxe vai ser xulgado, condenado e castigado por todos os seus crímenes cometidos alá. Deusa Yasi, filla do deus Tupa, axeónllome ante ti e cedoche a palabra para que nos contes as nefastas accións que, dende os personaxes máis importantes do mundo hasta personaxinhos tan insignificantes como Castriño, están perpetuando nese paraíso que era a Amazonía. Grazas, meu gran xefe. Certamente, a acción do home que ven de fora da Amazonía está destrozando dende fai anos o equilibrio desa excepcional selva, que en centos de anos habitada polos povos indígenas permaneceu inalterada. A Amazonía, ademais de ser o noso fogar, é a maior extensión de selva tropical do planeta, extendéndose por varios países de Sudamérica. Atopámonos diante dunha paraxe maravillosa, regada polo inmenso río Amazonas e os seus afluentes, un dos lugares do planeta con maior biodiversidade e que contribúe decisivamente á fixación do ciclo do carbono e a controlar o avance do cambio climático. Por algo é que a Amazonía está considerada o pulmón do planeta. Pero este paraíso está ameazado pola avaricia de grandes empresas que actúan sobre a selva e os seus recursos sen escrúpulos de ningún tipo, co agravante de que estas accións criminais son apoiadas por gobernantes corruptos dos países nos que se asenta. Así, estáse permitindo e apoiando a deforestación indiscriminada de grandes zonas da Amazonía, para poder crear extensas zonas de agricultura intensiva que deixan a terra exhausta e empobrecida. Así mesmo, permítese a explotación a gran escala dos recursos mineiros e a búsqueda de hidrocarburos, que ademais de contaminar os cursos fluviais e as terras nas que se traballa, contribúen novamente á deforestación, cando non xeran grandes recursos que abandonan toda a nosa flora, fauna e poboación indíxena. Outro dos crimes que está a cometer o home contra a Amazonía é a construcción de grandes presas nos seus cursos fluviais, aproveitando estes caudalosos ríos para producir enerxía eléctrica, sen ter en conta, unha vez máis, a nosa contorna, a cales terminan sen compasión algunha. Por todo isto, este ano, a feira adica o seu carnaval á Amazonía, representando nestas magníficas carrozas a súa biodiversidade, cultura e poboación indíxena. E na figura do coitado do Castriño a todos eses criminais que queren acabar con este paraíso. Xefe, que comece o interrogatorio do xuízo contra ese criminal chamado Castriño. Así se fará, grandeusa Yasi. Non se imagina este parvo que pensa que ten a miña tribu a súa disposición, que a miña tribu ten rituais religiosos caníbales. O sea, é dicir, pensan
que comendo as cinzas deste pailán adquirirán a súa forza. Pero, bueno, tratándose do castrillo, pouca cousa van a adquirir. Meus súbditos yanomanis, traedeme aquí a ese criminal que se fai chamar Castriño. Pero que facedes? Ordeno vos que me soltedes. Gran xefe, manda a túa tribu que me solte. Cara pailán, agora serás xulgado, condenado e castigado por todos os teus crímenes cometidos na Amazonía. Contanos, diante da deusa Yasi e de toda esta xente, que estiveche facendo dende o infausto día que chegache a Amazonía. Eu non cometín crimen ningún. Eu só vin traer progreso e riqueza para todos, aínda que é certo que non tiven moito éxito. Pero iso foi porque do Castriño só saen inútiles que ata nun lugar como a Amazonía, onde os recursos naturais xeran riqueza, casi sen ter idea de como explotalos, non foron capaces de sacar adiante ningún dos seus proxectos. Primeiro viñeron o caldeiro de masa, o fideo e o tendeiro folgazán. Un é tonto, o outro parvo e o terceiro papán. O caldeiro de masa quixo explotar os recursos mineiros con saña para poder pagar os pufos que deixou en España. Despois, o fideo piu para... porque... O fideo mandárono porque non sabe facer nada e así, polo menos, non fallo tonto no medio da manada. O tendeiro folgazán quería atopar ouro, que o único que viu en España foi o que cagou o mouro. E con estes tres elementos, o proxecto fracasou antes dos primeiros intentos. Despois, vi o intruder, que quixo montar un viñedo que ocupara miles de fanegas, pois en Galicia van o chimpando de todas as bodegas. Moito presume de técnico en viticultura, pero non ten nin idea de agricultura. Fuxiu para xunto ao seu amor pelo Concha nun santiamén, pois vivindo do conto e dela sí que se está ben. Co Piscuinín, unha gran central hidroeléctrica non podía fallar, pero como de costume, volveu na cagar. Si desde que se encarga no Castriño de alumbrado, sempre deixa as escuras o emporcado. As súas presas estaban cheas de furados e perdendo auga por todos lados. Despois de tanto fracaso, busquei xente con un pouco máis de soleira. O carpinteiro Funcón sería bo para unha explotación de madeira, pero aínda a empresa non comenzara a súa xeira cando o Funcón foi reclamado pola mestriña titiriteira. Vente para España, Funcón, que a Fuenconita aínda nos acaba co castrón. E por culpa desta xente sen sentidiño, esvaíuse o soño do concelleiro Parviño, que ia montar con toda esa gran industrialización centos de carreteras e moita deforestación. Mala sorte para o Parro Bolechas e demais folgazáns da manada, que na empresa do Parviño crían ter a vida solucionada. Xa ves, gran xefe, os do Castriño non cometeron ningún crimen contra a túa Amazonía, pois son tan inútiles que ningunha das súas empresas chegou a comenzar a súa actividade. Non, se tens razón. Aquí o único criminal es ti, que intentache hinchar a Amazonía deses indexesables do teu barrio. Por iso, agora serás condenado a morrer queimado e as túas cinzas serán comidas polos meus súbditos yanomanis. Gracias, gran xefe. A túa rápida intervención impediu que o Castriño se sumara ás causas que poñen en perigo a Amazonía. E agora, unha vez rematada a amenaza do funesto personaxe do Castriño, convido a todos os presentes a que se veñan con nós ata o recinto de festas da feira, para poder seguir disfrutando deste magnífico carnaval, empezando coa actuación do único e espectacular Rancho de Carnaval da Feira, e seguindo inmediatamente cunha gran verbena amenizada pola orquesta París de Noia. E para continuar coa troula, o vindeiro sábado procederase a queima do Castriño, a beira do regato da Meixoa, e seguindo a festa no recinto da feira. Así que, se queredes disfrutar dun carnaval de primeira, vamos todos para a feira! É unha gran satisfacción telos hoxe aquí no entroido da feira e do Barreiro. O mundo ten que reducir a deforestación da Amazonía para reducir os gases de efecto invernadeiro.
Debemos lograr aumentar a productividade agrícola da rexión da Amazonía, logrando que sexa posible crecer sin destruir o bosque. Temos que acadar un camiño máis xusto e sostenible e non permitir que se instalen gobernos negacionistas, sobre todo en Latinoamérica, con consecuencias nefastas para a naturaleza. Veciños, veciñas, os da feira vos decimos que os que sempre actúan en favor da preservación ambiental e dos dereitos humanos non poden ser perseguidos e atacados. Os que máis sofren son os indígenas e os povos tradicionais, como a invasión da terra Yanomami por mineiros ilegais. Os bosques non son un vacío para ser ocupado, nin un tesouro para ser saqueado. Os montes nos unen, os da feira os sabemos ben.
maravillosa carroza, señores, qué maravillosa carroza. Sae mañana en barco para o Brasil. O Lula da Silva non la solicitou expresamente para colocar na Amazonía. Un ano máis agradecer a esta xente toda que nos acompaña en Salceda. Gracias por vir aquí. Expresamente esa xente de Vigo que se tuveron festivo e que apareceron aquí. Viñeron ao mellor sitio a acompañar os nosos auténticos fans, os veciños de Salceda. Esa xente de Budiño, gracias, de Soncelo, de Pardarrubias, de Encienza. Gracias a todos, eses da Picoña, eses de Venda Nova, eses de Alxén, familiares pegados pa feira, ese de Salvaterra delantei. Bueno, podo seguir así toda a tarde. Número 3, a Morocha. Palabra de chamán.
do seu 30 aniversario. Quen de pequeno non se mergullou no peto máxico de Doremo, non disfrutou das aventuras de Rale, e reventou a bolsa en Doremo, os remazos dos herdeiros, aerolíneas pedrales, o boca e mano de Ciotea. Prepara a sartera,
cruz, xa non o dixeron coianos, vivían todos xuntos nun caliñeiro, caliñas transportos e faz conexos, o teatro discoqueira, todas do cuadro da feira. de súa condición. O noso Dobby tiña un ano de vida, por iso ao chegar febreiro estaba sentenciado, e pensamos nós que a mellor forma de desfacernos del sería escoller o no torreiro, esperar a que algún papán o levase desinteresadamente. Isto é feito, o rato caiu da rateira, Feiriña non se aceptan devolución. O que si nos sorprendeu foi que levase desta vez as partes íntimas do noso hipogrifo. Sabemos que estaba ben dotado, pero... Cosas da Feiriña, que tal os foi, Cumpriu ou non cumpriu? Cada un que saque as súas propias conclusións. Vamos, Tazo Barreiro 2024. Impresionante carnaval, lo sabemos y lo gozamos. Como dicía Vixeta, cambia moito na
Boas tardes e benvidos todos un ano máis ao maravilloso entroido de Castro Barreiro. É un honor e un placer para min estar hoxe aquí celebrando o meu 30 aniversario. Para iso, conto con unha compañía moi especial, o inimitable descubridor da onda vital, o mestre Butenroy. Eu tamén estou aquí encantado neste día tan especial. 30 anos, nada menos. Como pasa o tempo. Estaba orelludo por encadear e os palotes eran golosinas e non pijos da cuchiqueira. Sí que corre o tempo, sí. Mira, andan por aquí rapaces que daquela nos miraban pola televisión. Un xa peinan canas e outros... Bueno, outros xa non peinan nada. Bueno, estánme copiando o meu increíble estilo afeitado. Afeitado? Afeitase que lín. Ti es calvo, pero bueno, pos anos que teis, conservaste bastante ben, pareceme normal. Bueno, o que non é normal é que ao xabarín de 30 anos ainda non lle pegaran un tiro. Tiro non, pero puñalada non teño marca nas costas. Menuda puñalada me mandou o Rueda, que me relegou a un pequeno espazo por sábados a mañán. Iso sí que é grave. Por iso todos e todas deberíamos unirnos ao movimento para que o Xabarín Club volva ás tardes da Galega. Así, os nosos nenos e nenas podrán disfrutar do seu tempo de ocio en galego, como facíamos nós cando éramos cativos. Así é. Dime polo pinganillo que empeza xa o xornal. Imos aló. Benvidos al CEDA este Xaba Xornal en directo. Imos comenzar cunha enquisa feita en directo que está mirando a quen lle gusta máis neste entroido rivalidade típica de Salceda. Se o Castro Barreiro ou a cuchiqueira da feira. Bueno, a xente está deslumbrada por o esplendor, as cores e a paixón da comparsa do Castro Barreiro. En canto a feira, bueno, atopamos unha persoa que lle gustou. Xio, a Arale, pero todos sabemos que Tucutún é unha experta en merda. Imos co tempo. A feira apaña unha tunda no carnaval. Chove sobre mollado. Economía. Amazon incrementa unha extraordinaria crecida na bolsa. A ver, como cada ano que a feira prepara o seu carnaval. Deportes. Despois da súa saída do Barça, a feiriña intenta fichar a Xavi para que dirixa a súa manada o martes de carnaval. As declaracións do míster foron: nin por todo o ouro do mundo dirixiu a semejante manada. Antes, entre no Real Madrid. E agora imos co momento estelar. Levo toda a vida esperando para facer esta entrevista. Con todos vos, son go... Que non podo ir. Que non podo ir? Que baixón? Que lle pasou? Bueno, eu, ademais de para botarche unha man e felicitarche polo teu 30 aniversario, estou aquí para disculparme no seu nome. Volva a estar malo do corazón? No, que va, está sencillo como unha mazá. Novo inimigo, entón? Bueno, tanto como inimigo, unha panda de ilusos. Está tratando de evitar que un grupo da cuchiteira, liderado pola infame bella da feira, consiga xuntar as 7 bolas do dragón. Diz que quere pedirlle a Sharon talento para ganarlle o carnaval ao Castro Barreiro. Neste caso, o máis asustado de todos é o dragón. Ti crees? Si, a ver, se o teu negocio é cumprir desexos, que che piden algo que non se poida cumplir, en cando a feira lle poña as man nas bolas, que lle gusta ele tocar as bolas aos demais, en cando lle poñan as man nas bolas, que hai o chiringuito todo, porque eles nin con toda a maxia do mundo fan algo a dereitas. Son tan inútiles como a novita. Un respetiño, que eu polo menos no futuro caso con Shizuka. Ai, é verdade, que ti viaxes polo tempo con Doraemon. E mira, que é da feira no futuro? Doraemon di que non faga leña do árbol caído, pero o único que podo decir do futuro é que quen veña con nos ao noso torreiro vai disfrutar da nosa festaza. Despois desta revelación tan pouco sorprendente,
Só nos queda cortar a emisión e ir a disfrutar do mellor carnaval do mundo. ¡Viva Castro Barreiro! ¡Viva!
pura vitamina para este povo de Salceda, que se sentimos os seus máis orgullosos. Este